Ribeira Sacra evidentemente ten un papel fundamental para a Deputación de Lugo, para toda a provincia, ou igual que teñen os outros seus destinos, pero si é certo que a Ribeira Sacra foi unha aposta da Deputación de Lugo dende o primeiro momento para acadar que fose patrimonio da humanidade. Esa loita empezou con aquel autobús que viaxaba polos concellos, que recollía firmas dos veciños e hoxe en día é xa casi unha realidade. É certo que neste momento testigo o ten a Xunta de Galicia, que é a que ten que recabar esa documentación, porque así o estipulan as bases, ten que recabar esa información e documentación para presentar ante o Ministerio, pero dende logo a Deputación de Lugo non vai a deixar de estar presente en todo o que signifique promoción da Ribeira Sacra. É importante sobre todo para o sur da provincia. Temos a Mariña no norte que ten recursos propios, ademais de un turismo estacional, de verán, ten moitos máis recursos que ofrecer, pero é máis coñecida. Logo temos todos eses territorios das montañas, das nosas montañas lucenses, que son moi importantes en riqueza natural tamén, coas reservas da biosfera que vimos agora mesmo de presentar e que acabamos ademais de solicitar para as reservas de Lugo ampliación da zonificación nelas para adherir novos territorios e viremos tamén nos próximos meses como avanza esa ampliación de zonificación, pasando polo centro de Lugo cunha cidade amurallada, unha cidade romana, a zona da Terra Chá, chegando xa a que o sur, centro e sur que forma o centro de Galicia e o sur con esa Ribeira Sacra que o ten todo, non? E cada vez está máis de moda e temos tamén que aproveitar o momento para dar a coñecer a nosa provincia a través da Ribeira Sacra.